O candidato do BNG á alcaldía, Rubén Cela, acompañado por Olga Pedreira, número 5 da candidatura nacionalista e concelleira de Rehabilitación e Casco Histórico, visitaron esta tarde os restos arqueolóxicos do Castelo da Rocha, unha fortaleza medieval que se poderá poñer en valor grazas ao traballo dos nacionalistas que a través dos seus deputados no Congreso conseguiron enmendar os orzamentos do Estado para destinar unha achega d'1 millón de euros para a recuperación e posta en valor deste espazo. Hai tres actuacións ou tres grupos de actuacións. A primeira das cales é evidentemente facer a limpeza e facer tamén o peche do xacemento. A segunda é facer a escavación nos percorridos interiores do propio castelo e a terceira vai vinculada ao que é a súa posta en valor. Con esta visita ao Castelo da Rocha, o BNG quere demostrar o seu apoio firme e a súa aposta pola rehabilitación como forma de poñer en valor o patrimonio da nosa cidade. Compostela é unha cidade que sabe moito de rehabilitación, moito tamén nestes últimos 4 anos gracias á concelleira Olga Pedreira, e a recuperación do noso patrimonio non está só na Améndoa, sino que nuestra radio compostelán temos maravillas como este Castelo da Rocha, que é moi descoñecido aínda para unha parte moi importante da poboación, e con esta actuación se vai a por para o disfrute de todos os veciños, de todos os visitantes de Santiago e sobre todo para dinamizar toda esta parroquia, todo este barrio da Rocha. Pero as propostas do BNG no eido da rehabilitación van máis alá e no seu programa de goberno 2011-2015 inclúen tamén a creación dunha bolsa de vivendas pro alugueiro.